Coñecer a riqueza natural e patrimonial de Castro Verde é doado seguindo as rutas que percorren o concello, como a que vai de Montecubeiro a Barredo. Un itinerario lineal duns 19 km que parte da igrexa conventual de San Cibrao de Montecubeiro, de orixe románica, datada entre os séculos XII e XIII. O templo foi reformado a finais do século XVIII segundo unha inscripción do lintel da porta da fachada. Nun lado do sendeiro que leva a igrexa, un cruceiro, tamén do século XVIII. Doutro, un monolito en memoria das persoas asasinadas durante a Guerra Civil no 1937 nesta parroquia. No percorrido acharemos outros cruceiros como de Cugula, de capitel cuadrangular e sen imaxe na cruz, detalle que caracteriza a maioría dos espallados polos camiños de Castro Verde. A camiñada por unha verea levaranos ata a aldea de Pena, na parroquia de Santa María Madanela. Na entrada consérvase o hórreo de piñeiro de tipo asturiano e uns pasos máis adiante a fonte da Moreira ou Mureira, en pedra, da época da Segunda República, que ten un lavadoiro anexo. Nesta freguesía fica a igrexa de Pena, de estilo neoclásico, coa nave central cuberta a dúas augas, capela de planta cadrada e espadana dun só van. Camiñando de Pena a Carballedo, chegamos a esta fortaleza, construída en 1660, o Pazo de Carballedo, de dous pisos e muros de cachotaría, con dous escudos coroando a fachada principal. O seu carón consérvase un forno e un amplo lavadoiro. A ruta levaranos ata estas zonas húmidas na parte alta da Serra de Monciro, coñecidas como Lagoa Grande e Lagoa Pequena. Si seguimos a andaina, imos atoparmos coa capela da Casa de Lodeiro e un carballo centenario no lugar de Córneas, na parroquia da Meda. Dende Córneas marchamos ata o lugar do cruceiro, para continuar o paseo entre fermosas veigas e fértiles terras de cultivo. O pé do rego de Racamonde achamos outro elemento de interese etnográfico, o muíño de sal de Vilaxurxo. Dende o miradoiro de Vilaxurxo contemplamos a aldea de Vilafrío, rodeada de extensas praderías que alimentan o gando vacún de leite. O itinerario segue de Vilaxurxo a Barredo, onde pararemos diante da igrexa de Santo André para de seguido adentrarnos no pobo. Dende aquí ascendemos o impresionante rochedo de Penabranca. Antes de regresar a Barredo, contemplar a panorámica sobre o val que este afloramento de rocas ofrece é a mellor fin de traxecto.